Hola, nenas, pícaros e pícaras. Aquí estamos de novo. O meu amigo Basilio e eu, Raquel. E xa ves que, Basilio? Hoxe aprendín o nome dos dedos. Você vai levar o nome dos dedos? Te coñeces o nome dos dedos? No. Ai, queres que xos aprenda? Sí. Vale, mira. Este que é o máis pequeno, pois chamase pequeniño. Logo ven este, que é un pouco máis grande, é o medianiño. Sí, medianiño. Sigue este grande, que é o pai de todos, e por iso se chama pai de todos. Pai de todos? Logo ven este, que se utiliza para meter en calquera parte, o furabolos. Furabolos. E logo, o máis gordo, pero non menos importante, o matapiollos. Matapiollos. Queres que o repitamos xuntos? Sí. Pequeniño, medianiño, pai de todos, furabolos e matapiollos. Bueno, e xa que estamos así, que te parece se abrimos hoxe o baúl? O baúl! Sí, abrimos o baúl! Ben, fantástico! Acuérdate das palabras máxicas. No. Bueno, vouche repetir. Sí. E din así, que cousiña será? Que deste baúl sairá. Este baúl será. Tristras? Probámoslo a facer xuntos? Todos? Sí, todos xuntos a probar. Sí. Que cousiña será que deste baúl sairá. Tristras. Hola, Tolín. Tolín sempre ten algo para ti e para min. Sí, toma. Grazas, Tolín. De nada. Adeus. Adeus. Vale, Basilio. Queres ver o que hai na caixa? Sí. Pero antes, telo que adiviñar. Que cousiña será que nas túas mans formas collerá? Papato! Como vai ser un zapato, Basilio? Volvoche a repetir. Sí. Escoita ben. Que cousiña será que nas túas mans formas collerá? Plastilina! Sí, é plastilina. Plastilina. Para ti. Plastilina. E sabes para que serve? Serve para pomada de tomar. Para comer? Como vai servir para comer? Non, é para xogar. E para cos xogar? nosos dedos, pequeniño, medianiño, pai, todos, furabolos e matapiollos,
podemos lle dar forma e facer figuras. Que che Mas parece? eso vas a dar figura. Sí, imos facer as figuras, de acordo? sí. Vale, que queres que faga? Que vas a dar. Ai, Basilio, témonos que despedir dos amigos. Sí, de verdad. Con bicos de alegría dicimos ata outro día. Adeus. Adeus.